hoxe unha convocatoria polo convenio colectivo de ambulancias, que afecta a todos os sectores das ambulancias. Até agora estábamos facendo movilizacións polas diferentes empresas para o cumplimento do convenio. En este momento é a defensa da mellora do convenio colectivo e que recolla aquelas cousas que até agora non recollía o convenio, como pode ser o contrato en prácticas que se está extendendo no sector. O que denunciamos é que a patronal está únicamente dilatando as negociacións sin afrontar os problemas, con a única intención de que simplemente pase o tempo e non se poda negociar, pois agora no prazo dobrado, e intentar que este ano, cando menos, pase sin ningún tipo de subida e sin ningún tipo de mellora nas condicións de traballo. Isto é porque, cando saliu o concurso 061, houve moitas das empresas nas que se está en este momento movilizando os traballadores e as traballadoras exigindo mellorar as condicións, e que as empresas pretenden que esas melloras de condicións sexan xa as subidas de convenio. Nos, evidentemente, isto non o aceptamos, xa tiñan que cumplir antes o convenio colectivo. Si non o cumprían, era problema deles. De feito, moitas das empresas sigue todavía sin cumplirse, como unha Ambulérica, que é unha das empresas máis grandes do sector, e, ademais, a empresa que máis está frenando a negociación do convenio colectivo.